recuperación da historia dos ferreiros de Río Torto. Pois o que pretendemos un pouco pois foi a través dos recursos que nos proporciona a rede, que os veciños de Río Torto, posto que é un tema que os motiva e que lles interesa, que aprenderan a buscar documentación, tanto textos como imaxes, vídeos relacionados con esta actividade. Achegar as novas tecnoloxías á xente. Para que serve descargar unha foto, descargar un vídeo, e iso tamén eles o poden utilizar na súa vida cotidiana. A través destes obradoiros, non só coa búsqueda de información relacionada cos ferreiros, senón con todo tipo de información en internet, pois sobre traballo, buscar información de emprego, de moito tipo de o que eles queren. Por mediación do Ayuntamiento, puñeron uns bandos que iban a facer este curso de dinamización, e entonces eu considerei que era moi importante para min, era unha oportunidade boa e aproveitei para apuntar. Pois a vida dun ferreiro era unha vida esclava, porque había que facer a comida, había de que la tiñamos vacas, algo de ganado nas casas, cebábamos os porcos, e labrábamos algo de terras, e todo prácticamente teníamos que facer as mulleres, porque os homens só se dedicaban ao dos ferreiros. Fácil, non tanto, porque a verdade é que eu nunca tivera contacto con un ordenador hasta este momento. Porque é unha forma de estar al día en todo. En todo o que queras, en labores, en noticias, en todo. Ahora que me gusta, que estou enganchado, sí, pero hasta ese momento eu non tocara nunca un ordenador.